tamén. Imos todos, imos a Belén. Por que non te animas e ves ti tamén? Neve nas montañas, reis magos que veñen e van, paxoliñas doces, canta moito que nadan. Neve nas montañas, reis magos que veñen e van, paxoliñas doces, canta moito que nadan. En primavera que voan, nadar na praia no vean, pasar o día en Nova York.
nenos e nenas de segundo A e segundo B queremos neste ano tan difícil aproveitar as festas de Nadal para pedirlle a nosa árbore dos desexos que estes, máis que nunca, se cumplan. O meu desexo é que ninguén enferme. Eu desexaría que ningún amigo meu e ningún familiar meu pille o COVID. O meu desexo é que o meu pai se recupere. O meu desexo é que haxa paz no mundo. O meu desexo é que o coronavirus se vaya do barco de Valdeorras. O meu desexo é que os científicos gañen a batalla contra o COVID. O meu desexo é que ninguén da miña familia pille o COVID-19. O meu desexo é que o meu gato se poña ben. O meu desexo é que o coronavirus se vaya do mundo. O meu desexo é que a miña bisavá se recupere. O meu desexo é que a miña irmá se recupere. O meu desexo é que todo volva á normalidade. O meu desexo é poder ver aos meus curmáns. Desexaría que vivéramos en paz. O meu desexo é que non se pelexen no mundo. Desexo que nas canteiras non teñan que traballar tanto. O meu desexo é que a vacina do COVID veña pronto. O meu desexo é que mi familia sexa feliz. O meu desexo é que non me toque o COVID.
desexo é que o meu pai non se volva a facer daño no traballo. Gustaríame que non houbese máis contaxios e que non morra máis xente. Desexo estar con toda a familia celebrando o Nadal. Eu non quero estar a distancia dos amigos e familiares. Eu quero volver a facer a corrida do turrón. Pero fuera. Quero quitar a máscara para respirar e poder rir e falar libremente. Gustaríame pasear libremente. Gustaríame que puidéramos facer excursións e saídas dende o cole con todos os meus compañeiros e compañeiras. A mí gustaríame viaxar dun sitio a outro como antes. Eu desexo ver aos amigos e aos familiares en directo e non nunha pantalla. A min gustaríame poder recuperar o balón e poder xogar partidos con el no recreo. Eu quero poder celebrar todas as festas do cole. Gustaríame que abriran todos os parques e poder xogar cos meus amigos. Eu quero que podamos ir a casa dos amigos e amigas. Gustaríame que chegue pronto a vacuna. Eu desexo poder traballar en equipo cos compañeiros e compañeiras e compartir todo. Eu quero andar sen máscara. Gustaríame que deixáramos de botar desinfectante para que a nosa pel non sufra tanto. Eu quero que os de quinto e os de sexto volvan ser os camareiros e camareiras no comedor do colexio. Eu quero borrar as líneas do patio para xuntarnos todos. A mí gustaríame poder abrazar e dedicar aos seres queridos.
Rematou o cole e vos deixar xa uns poucos días de estudar para a familia poder celebrar todos os xuntiños que chegou outro Nadal. Ola di, ola da, que delicia, xa chegou un ano máis. Ola di, ola da, que delicia, xa chegou un Nadal. Teño preparada a barbexa, tamén o turrón e o mazapán. Pelarei as uvas e terei coidado, que non quero eu volver a tragoar. Ola di, ola da, que delicia, xa chegou un ano máis. Ola di, ola da, que delicia, xa chegou outro Nadal. E non sei como a Salvador tardou, tardou, tardou no apartado. Mais soíño que os reis fan sendo eles tres. Creo que este ano porteme moi ben, pero ainda podo ser mellor. A ver se o que ven aprendo a enraixarme cando nos consigo que tocar un gol. Ola di, ola da, que delicia, xa chegou un ano máis. Ola di, ola da, que delicia, xa chegou outro Nadal. Eu non sei como a Salvador tardou, tardou, tardou a Salvador. Mais soíño que os reis van sendo eles tres. Rematou o cole e vos deixar xa uns poucos días de estudar para coa familia poder celebrar todos os xuntiños que chegou outro Nadal. Ola di, ola da, que delicia, xa chegou un ano máis. Ola di, ola da, que delicia, xa chegou outro Nadal. Conto a familia do Nadal. Coas ideas e ilustracións das alumnas e alumnos de terceiro B. Ola a todos e a todas. Este é o noso conto de Nadal para vostedes. Non é de Nadal porque pase no Nadal ou se fale do Nadal é de Nadal porque volo fixemos como agasallo para vos. A familia do noso conto vivía nunha casa que, vista de lonxe, ben podía dicir que estivese feita de xenxibre. Así de ben imitaba a súa fachada a esas tortas de xenxibre que aparecen nas películas. Ao redor tiña un enorme xardín cun estanque. Dentro do estanque sobresaía unha illa formada por unha vistosa vexetación composta por nenúfares de diversos tamaños e cores. A mamá desta familia era unha muller alta, loura, cun longo cabelo rizado. Os seus ollos azuis contrastaban cuns peizos vermellos. Os seus pés grandes non lle permitieron adicarse á súa pasión, que era a danza. Nos seus soños sempre se vía como unha bailarina vestida con tutú e un moño recolléndolle o pelo, pero isto non é de todo certo, porque para ela o seu traballo real era un verdadeiro soño, co que estaba realmente encantada e ilusionada. Era mestra no cole do pobo. O papá
O papá da familia era uns anos máis vello que a súa dona. O seu pelo e a súa barba lucía branco sobre a súa pel morena e curtido polo traballo no campo. Era moi friorento e sempre levaba camiseta e manga longa, a raias, unhas veces branca, outras vermella e outras negra. Cubría as costas cun chaleco de la feito por el mesmo. Sempre facía traballos que precisaban moita forza, pero para a súa afección prefería actividades que poñían a proba a delicadeza, a minuciosidade, a constancia e a paciencia. Por iso, empregaba o seu tempo libre na calceta, na pintura e no bordado. Un día, este papá e esta mamá decidiron ter un fillo, pero non co método tradicional como o resto de parellas. Eles querían ter un fillo ou unha filla que xa estivese neste mundo e necesitase unha familia. Por iso quixeron adoptar un fillo. Como en España, as listas de espera eran tan longas e ían tardar tanto tempo en conseguir realizar o seu soño de seren papás, pensaron en facerse papás adoptivos internacionais. Despois de asesorarse coas persoas expertas en opcións deste tipo, decidironse por un país descoñecido. Para eles, China. Canto máis se informaban, máis difícil lles parecía cumprir o seu desexo. O máis complexo era conseguir reunir o diñeiro necesario para todo o proceso, viaxes, documentacións e máis viaxes. Cando xa estaban a piques de renderse, Candela, este era o nome da nosa mamá, tivo unha grata sorpresa. Gañou a lotaría da fin de semana. Foi tan grande a ledicia e a euforia que se puxo a dar voltas e voltas como unha bailarina profesional, pero sen medir o difícil que era parar, sen perder o equilibrio daquela. Cando intentou deterse, caeu redonda no chan e plaf! O fémur da súa perna dereita fixo un craf, seguido dun berro de dor da nosa mamá protagonista. O que pasou despois é o que todos imaginades. Ambulancia, hospital, médico, quirófano e alta hospitalaria, pero con perna escaiolada. Así é todo, estes papás non deixaron de traballar por lograr o que tanto desexaban, conseguir que lle concederan un fillo. Daquela lanzáronse á recta final desta carreira. Viaxe a China, chegada ao orfanato e entrevista co neno que escolleran para eles. Quedaron abraiados ao veren aquel rapaz que lles presentaron. Eles imaginábanse que un fillo bebé lles presentaran un rapaz de pelo longo, rizo, negro, coas puntas a reflexos amarelos, xogaba ao fútbol cunha piña, levaba unhas bambas vermellas coas que chutaba como o mellor dos futbolistas profesionais de calquera equipo. Xoán, o noso papá, non precisoulle ver a cara para sentir que xa tiñan algo que os unía. Candela tardou uns segundos máis en sentir esta unión. Foi cando o neno xirou e amosou un fermoso rostro, cos seus trazos chineses e un amplo sorriso. A conexión foi inmediata, o cruce de miradas foi como prender a luz dunha habitación. Os seus rostros ilumináronse como se acabasen de ver alguén que xa coñecían dende sempre. Os especialistas fixeron un bo traballo de investigación. Xa eran familia. Dende aventado taxi que os levaba do aeroporto a casa, o rapaz puido ver aos avós da familia. El, un home maior calvo, co reflexo dos faros do coche, parecía que tivera un ollo de cada cor, pero eran os seus lentes que reflectían a luz descompoñéndoa en múltiples cores. Está lixeiramente chepudo,
pero ten un longo pescozo. En xeral era un home delgado, estaba nos osos. Recibiuno cun sonriso amplo que deixou ver os seus dentes escurecidos pola idade. Ao seu carón estaba a avoa, cun aspecto coidado, con tacóns, maquillada e unha saia plisada. Por debaixo das pernas da avó sacou a cabeza un neno duns 8 anos. Ao baixar do taxi e pasar as presentacións, papá parouse en Carlos e dixo del que lle gustaba o feminino. E debía ser certo, porque levaba saia de encaixe, cos beizos e os ollos maquillados, levaba ademais as unhas pintadas e tacóns. Unha vez na casa, Carlos quixo compartir co rapaz os seus xoguetes. Unha morea de vehículos pesados, reproducción exacta das de verdade. Gran cantidade de bonecas que conducían esta maquinaria xogos de construción en diferentes materiais. En fin, un tesouro para pasar unha tarde de xogo e todas as que se aveciñaban de agora en adiante. Pola noite, cando o rapaz esperaba que lle chegara o sono tras este día tan emocionante, pensou: nunca puiden pensar que tivese tanto en común con un neno tan diferente a min. Aí pecháronse os ollos do noso protagonista e debuxóuselle un sorriso de felicidade que se lle mantivo durante toda a noite. Imaxinamos que ese sorriso quedou debuxado no seu rostro para o resto da súa vida. Pero iso queda para outro conto. Esperamos que este agasallo vos gustase. Bo Nadal a todos!